Vermella repousa na beira das nosas costas. Trátase de algas microscópicas totalmente inofensivas pro ser humano. Aínda que o seu aspecto pode alarmar os bañistas, non supoñen ningún risco para a saúde. Aínda que a primeira vista poida semellar unha vertedura, trátase de algas vermellas microscópicas completamente inofensivas para a saúde. As autoridades queren mandarlles unha mensaxe de tranquilidade aos bañistas. É un proceso biolóxico das algas do mar e que non teñen a priori ningún tipo de risco para as persoas nin para a saúde. E é algo que é un proceso natural que precisamente é un bo síntoma de que o mar está funcionando e as algas e as microalgas neste caso están funcionando adecuadamente. Os bañistas saben que as algas son inocuas e que non teñen ningún efecto para a saúde, pero aínda así non se animan a meterse no mar polo estrano que lles parece velo de cor vermella. Que es que yo me alejo de ellas, claro, las tengo que pisar, tengo que pasar el agua para no me bañen ellas. Es la única diferencia. Hombre, no es agradable, pero bueno, no sé cuál es el motivo en realidad tampoco. Era un proceso de las algas, un proceso marino de las algas y que el color era ese. Ese que no es perjudicial, ¿eh? O sea, en el baño no. Otra cosa es que yo que sé que ingieras algo y tal, pero en el baño no lo es. Debe ser una limpieza de las algas, pero vamos, que en el baño creemos que no, que nada perjudicial. A lo mejor a la ingesta de algún molusco, alguna cosa así, pero para el baño creemos que no. Nos dijeron que eran de unas algas que y no tienen, no son tóxicas ni. No sé. Eso nos dijeron, porque preguntaron allí a la policía y le dijeron que efectivamente que eso lo producían unas algas. Outros bañistas, en cambio, prefiren gozar da auga sen preocupacións. Segundo din, a marea vermella repítese todos os anos, aínda que este verán a súa intensidade é maior. Os veciños dun